lenda di que unha caveira de cristal foi roubada nunha mítica cidade perdida da Amazonia, supostamente construída a base de ouro puro, custodiada polos mortos vivintes. Quen devolva a caveira ao templo da cidade poderá controlar o seu poder. Vostede sudarranos atopalo. Un simple si bastará. De acordo, faremos isto a miña maneira. Baixa as mans, queres? Estás me dando vergoña. Non toques nada. Monte! Vamos, xenio. ¡Rápido! ¡Vamos! Que vai facer agora? Os seus plans nunca van tan longe. Eu no teu lugar taparía os oídos.